Todo comezou ás 10:30 da noite na rúa José Casal do pasado domingo día 15 de abril. O enfrontamento foi directo entre dúas familias romanesas. Todo parece indicar que dous menores tiñan que ver neste altercado. Aí parece que hubo unha disputa familiar, en fin, que se está a indagar agora cales son as causas, pero bueno, o importante aquí é que foron dúas persoas detidas, un deles por haber agredido a dous policías locais e un policía nacional, de carácter leve, non son graves, pero bueno, neste caso esta persoa era violenta, incluso con martelo tratou de atacalos, pero bueno, foi reducido inmediatamente e posto a disposición judicial. Había dous menores, sí, polo medio, pola disputa, parece ser que era polo tema de dous menores. Non temos datos de cal é, porque, insisto, eso está a investigar ahora nestes momentos. Preto de 40 persoas estiveron implicadas nesta violenta pelexa. Dous deles foron detidos. Excepcional, totalmente, menos un domingo pola noite, ás 10:30 da noite, é dicir que parece que ten incluso un antecedente anterior pola tarde, na zona da playa fluvial, pero bueno, aí nós desconocemos, que insistimos aí, o que nós facemos é colaborar coa Policía Nacional. Un pasou a disposición xudicial pola súa agresividade cos axentes policiais e outro por unha denuncia de malos tratos. Bueno, hai unha denuncia de malos tratos ou algo parecido e que está a Policía Nacional levando a investigación. Unha pelexa que deixou dous detidos e 4 axentes feridos leves, 3 da Policía Nacional e un da Policía Local.